O Mary Celeste, o barco fantasma. Hai algo extraño aquí. Os gatos notan algo. O barco fantasma agarda. O Mary Celeste, o barco fantasma máis famoso. Que foi o Mary Celeste? O Mary Celeste era un barco mercante atopado á deriva no Océano Atlántico en 1872. O máis inquietante. O barco estaba intacto, pero non había ninguén a bordo. O descubrimento. O 5 de decembro de 1872, outro barco chamado Dei Gratia atopou o Mary Celeste preto das Azores. Cando subiron ao barco, todo estaba en orde. A carga seguía intacta. Había comida e auga. Non había sinais de loita, pero a tripulación desaparecera completamente. Quen estaba a bordo? O capitán era Benjamin Briggs e viaxaba con a súa muller, a súa filla, 7 mariñeiros